Nos próximos días abrirá o prazo para que os comercios e locais hostaleiros de Ribeira se inscriban no concurso de escaparatismo e decoración de Nadal. O obxectivo é implicar o tecido económico non só do centro de Ribeira, senón tamén das parroquias na celebración destas datas, contribuindo a unha maior vistosidade das rúas. Estes premios son para intentar dinamizar o comercio en Ribeira e que instar a todos os comerciantes, hostelería, a todo o tecido económico de Ribeira a participar, incluídas parroquias, sobreenténdese, que sea un intento de dinamizar o comercio e a hostelería en Ribeira. Haberá 3 premios en cada categoría, a de comercio e a de hostelería, consistente nunha cesta valorada en 300 euros, outra en 200 e un vale de 150 euros. Vai ter como premio, en primeiro lugar, unha cesta valorada en 300 euros, outra cesta valorada en 200 euros e un bono de 150 euros, cada un na súa modalidade, é dicir, un de comercio e un de hostelería. O propósito do concurso é que tanto os comercios como os locais de hostalería decoren de forma navideña e atraian a xente, desta forma dinamizar o comercio e a xente con espírito navideño intentar conseguir levantar as ventas e o atractivo de Ribeira en Nadal. Debemos decir que para o concurso de locais hosteleros o xurado vai estar composto por 2 membros seleccionados do comercio local e para o local comercial van a ser ao revés, dos locales hosteleiros, é dicir, vanse cruzar entre eles para que non haya ningún tipo de problema nin de disconformidade respecto ao criterio. As cestas foron elaboradas por diversos establecementos do municipio. O vale de 150 euros que gañe na categoría de comercio será para trocar na hostalería e viceversa.